A ti gustaban as óperas de Mozart, non? Sí, moito. Ti sabes que mañá podela ver en Santiago. Sí, pero non quedan entradas, eu intentei. Queres ir comigo? Sí. Pois o único que tens que facer é reservar un cuarto. Melgacho, non te movas. Onde vas? Onde vas? Ven, ven, ven un coche. Ei! Canto has tardar en facer as probas, Berta? Eu non llas podo facer aquí. Vas ter que ir ao hospital a Coruña. Hola. Andrés, Hola, María. Que tal che vai todo? Ben, contaches a María o do concerto? non... Sí, son eu. Sí, é o meu paciente. Non é un desequilibrado. Como? Chámeme se sabe algo máis. Gracias. Que pasou? Era de Coruña. El gacho fuxiu do hospital. Seguen escuitando Radio Portosás. Temos unha noticia de última hora. Segundo nos informan o INTE, acaban de roubar o cruceiro da Leira de Mosqueira. É a primeira vez que te vexo así, tan guapo. Jope, gracias. De traxe, quero dicir. Ah, Estás guapísima. tampouco estás nada mal. Sí. Menos mal. Sí, non vou agora. Vale. Que pasa? Era María. Apareceu un melgacho. Estaba no xardín dun chalé. Vedes? O que dicía eu toda a vida. O típico millonario que o limpou e o ten na súa casa. Ainda delira un pouco. Pola febre. Mañá xa te chamo eu para irmos pro hospital, Boas noites. Chamaron da Coruña. Identificaron o cruceiro e Melgacho tiña razón, era o noso. Que ben. O comprador deu o nome do vendedor e xa teñen os ladróns localizados. Berta, que tal? Ves, o foroborda non vai andar con maten. Eu que sei, estes ascendidos modernos, me home. Me cague na... O vai ou rebenta, Para o carro, curras! Non quero que rebente. É daquela que facemos logo. Xa falei con Manji para que mo repare. Con Manjui. Que me desestabiliza coa risa. Saberá Manjui, home. É mecánico, non? Mecánico. Se ele é mecánico, eu son o rei do mundo. Mecánico de qué? De trucar vespinos. Non ves que o faraborda destrájaxo de todo, home. Ai. Que hai, señores? Que hai? O que hai ben se come, amigo. Se me permiten, que van facer con estas caixas? Nada. Tiralas ou queimalas. A nós viñanos moi ben. A que se, Silveiro? Se non lles importa, podíamos recoller a nós. Así fainos un favor. Por mí, levádeas. Gracias, patrón. Vai pola furgoneta, Silveiro. Couto, pero ti estás tolo, non ves que son xitanos, home? A min o cartón estórbame. Pero o cartón é unha excusa. O que queren é andar entrando nas casas, despois traen a fregoneta, cargan e lárganse. Arredemo que has ben desconfiado. Desconfiado non, escarmentado. E logo a ti xa che roubaron. A mí non, porque non lle dei ocasión, me cague na. Daquela que? Daquela que queres, que respeta, non teño ferramenta, que queres? Meteo dentro e vámola a buscar. Pois veña, logo. E que? Van pasar uns días aquí en Portosás ou só veñen polo cartón? En principio, collemos o cartón que haxa e marchamos. E se cadro, quedamos un tempo por aquí. Xa. Couto, que? Imos lá. Vamos. Cuando
Non hai máis remedio, Ladislao. Teste que operar. Non hai outra solución, non sei, terapéutica, unhas pastillas ou así. No teu estado hai que operar. É o mellor. Si, é o mellor, iso é moi fácil de dicir, Berta. Como a ti non che van a abrir en canal. Non te preocupes, home, que todo a sair ben. Ois, Berta, non se che ocorra comentarlle nada disto a ninguén, Claro que non. A menos que a ninguén o meu pai, Oiches? Non está en idade o vello para estes disgustos, Tranquilo, non yo direi a ninguén. Mira, Berta, que estamos a falar dun segredo médico-paciente, É como vulnerar o burleres. Plantoche un preito que arde Troia, Anda, toma. Tes hora para pasado mañá no Hospital Xeral de Santiago. Buenos días. Hola, Andrés. Home, Andrés, ti tamén estás mal. Non somos nada, Non, estou ben. Ah, Estou ben. Non, veño a buscar un informe que lle solicitei á doutora. Menos mal. Tamén era boa que enfermase a un tempo toda a clase judicial de Portosás. Así que estás enfermo. Eu? Enfermo, eu? Moi enfermo, Andrés. Estou moi enfermo. Nil sumus, pulvis eris, et in pulverem converteris, que vos vou dicir. Que lle pasa? Nin xo podo dicir, nin quero falar diso agora. Vale. E ti que tal estás? Ben. E ti? Home, podía estar mellor. Vente, nena. Hola, María, que tal? Acordaste de miña sobriñana? Pois non me dou conta agora. Sí, muller, sí. A filla de meu irmán Lucho, que en paz descanse, o que vivía en Barcelona. Ai, sí, acordo de pequeniña nos veráns. Pero non volviu máis, non? Porque cando morriu meu irmán, que en paz descanse, foron vivir para a casa da familia dela. Pero agora xa leva aquí unha semana e vai quedar aquí para sempre. Para sempre xa o veremos, tía. Para sempre, nena, para sempre, que te digo eu. Que isto vai che gustar e non vas querer marchar. E ademais aquí fai falta xente como a ti, preparada. É lista como un gallo, María. Tía. É moi formaliña. Ainda non entendeu moi ben porque túa nai di que non pode facer bo de ti. Cousas dela. E que estudiaches, Ana? Fixo graduado social. Preguntoume a min, tía. Que guapiña. Ai. Tía. Tírame a min, mira como te puxen. Vese, ve, eu son María. Ana. Que tal? Mira que feitiño, oi, é má guapa ela. É unha cousa. As circunferencias finais teñen que coincidir de seu. Non as hai que levar ao sitio aí a base de trampa e goma de borrar. Estamos? Vou facer o exercicio eu tamén, para que vexades que a cousa sae. Veña. Que faz? Nada. Pois por iso. Roubarme o compás. Bo, quedaríache na casa. Non me quedou tal, non. E logo? Tiña na mochila. E ao volver de xinaxe xa non estaba. Buscaches ben? Busquei, sí, busquei. Para collermo. E agora, don Florencio, vai-me berrar, xa verás. Roubaron o compás. É xorda? Sí. Que pasa aí? Nada. Arromba, que ainda cabe máis. Que hai, chata? Hola. Logo, Couto non anda por aquí lá. Quen é o señor Couto? O dono do chabolo. Ah, marchou con outro señor. Señor? Que señor? Un que nos miraba así medio... Revirado. Xa, currás. Se ese é un señor me ame, eu son o rei do mundo. E que logo, collendo cartón por aquí? Sí, deunos permiso, patrón. A que si, Silveiro? Non te la cartón vostede por aí? Eu, cartón? Eu non como deso xa. Non Pois nada, non seguimos ao noso. Vale, pois veña. Vamos, Silveiro, que aquí acabou o que se daba. Vale.
Seguro? Teño a boca seca. Que carallo vas ter a boca seca, home? Tío, que tes é medo? Medo non. Aprehensión. Hai aprensión. Agora o medo chamanlle así, aprensión como a do tabaco, non? Celso, non nos someten a un todos os días a unha intervención cirúrxica, Pero a ver... Ladislao, que tes, home? Eu que sei, se non se dá posto de acordo nin toda a clase médica, home. Ui, que problema. Pois iso seguramente que van querer cortar cada un polo seu lado, Sí, ti tomo a broma. Como se nota que nunca te operaches, ti? Como que non? As anxinas cando era pequeno. As anxinas. As anxinas é unha enfermedade de afeccionados, entendes? O meu sí que é grave. E como de grave? Como de grave? Como de grave? É grave, mándame a Santiago, entendes? Van reunir un equipo interdisciplinario, vanme operar por videoconferencia, é grave. Así de grave. Se o equipo é interdisciplinario, che, a cousa ten que ser grave. Serio. Só fan eso cando é algo a vida ou morte. Vanche facer unha operación a vida ou morte. Sí, se cadra non o debía dicir, pero sí. Vanme operar con rayos láser e agullas... É un sistema novo de cirurxía que poñen. Co? Pois eso sí que non, A min de rata de laboratorio non non me collía, non Non é de... Eu que sei, se o mal dun serve para o avance da ciencia, non? Claro. Vaya, non te preocupes, Ladislao. Seguro que teñen todo baixo control. Sí, ti crees? Espero que así sexa, porque a miña vida está xa en mans dos médicos. Vaime traendo dúas máis que isto non me chega nada, Ai, mi madre. Tómame outra, vale? E dórame todo. Vas pagar todo? Sí. Bueno, se queres facer como a derradeira vontade túa cara a mí. É que a túa sobrinha faise isto. Ana, de maravilla, con dicirche que non lle vexo pelo todo o día. Ben se ve que é experta. Ese venlle de familia. Bos días. Estas son as mañáns Dimoslle dar un pouquiño de voz a ver que conta Paula. un espacio de Radio Portosás, a emisora municipal. É que lle pasa ao xesto terbillo, parece que hai interferencia. Aquí, Vento en Popa, a radio máis pirata, máis pirada e máis pirómana da Costa da Morte. É que trapallada é esta. Pilla a pata de pao, pon o parche nun ollo e vente connosco, rompe las ondas. Ten boa pinta, non? Boa pinta, María. Está emitindo pola frecuencia municipal e sin licencia. Vento en Popa, vento fresco para Porto Zas. Unha radio insolente, imprudente, insolvente. Quen será ese locutor? Eu non sei, pero non me gusta nada o xeito que lle está dando. Embarca connosco. Aquí comeza a primeira emisión de Vento en Popa, a emisora pirata A primeira. de Porto Zas. E logo vai haber máis. Eso parece. Abandona esa radio municipal tesa como a permanente da alcaldesa. A miña permanente. É que lle pasa a miña permanente, ó. Como vai o mundo. Non se respeta nin a institución. Ai, coa institución non se metiu, Coa cabeza visible da institución, María, coa alcaldesa. Pero isto non queda así. O que me localicen inmediatamente esa emisora. Saber quen é a alcaldesa de Portosás. Non hai respeto ningún. Hai respeto a miña permanente, a miña permanente. Que lle pasa? Falta alguén por entregar. Pois veña, ao recreo, a brincar e a respirar un pouco. Vamos, Fito. Que faz aquí, Fito? Eu nada. A ti? Veño buscar o balón. Pois colla larga. Non vais xogar lá? Si, vou agora. Que tes? Esa mochila de Paco. E que? Nada. Xa marcharon os xitanos. Millor, deixas irá. Trouxeche a ferramenta pro fora borda. Alá, alguna vez. Mira, Ramón, eu de outra cousa non saberei, pero de forabordas. Repároche de contadiño, Sí, señor. Os xitanos deixaron todo ben limpo. Si, ó, limpo de vez,
Tamén levaron o foraborda. Que dis? Ladróns? Ladróns, eu xa che visei, Couto. Como ia supor que me roubarían? Sabes como dicía miña avó a Pepa? Era visto e baristo. Daslle confianza e mira como che pagan. Lévanos no sangue, ai. Non se pode ser bo. Non ó. Agora mesmo vou falar co xuiz. O xuiz, outro que tal baila. Eses xitanos vanse arrepentir de lle roubar a Ramón Couto. Que parece que vai chover. Mareados, non sabe de lo que vos queda porque chegan os temas máis mareantes do momento. É a hora de música a todo trapo. Locutora nova en Radio Portozás, non? Non, isto non é Radio Portozás. Isto é unha emisora pirata. Pero traballa moi ben a cousa, Non escoitade. Pero se é unha radio sen licencia non creo que dure moito. O si, Celia xa mobilizou a Policía Municipal para que investigara de onde veñen as emisións. Daquela non escuitache os retratos que te fixeron esta mañá. Retrato de que? Si, unha cousa como lle chamaban. Retratos corsarios. Retratos corsarios. Xuez, que mete o nariz en cada burato. Escuida como queda o teu retrato. Tuchu. Non sei, non me acordo máis, pero non xa que lavo moi acalado, Que ó? E agora, a raptratarse, corsarios. Atende. Vas de Milomes, vas de Ligón, vas de Don Juan, vas de Fardón, vas de qué? De que vas, fantasmón? Fantasmón. Que trazo lle están cortando isto, Presume que todo é fume. Colle, fama e deitate na cama. Buscas petróleo e atopas lama. Buscas petróleo, buscas petróleo, buscas petróleo. Buscas petróleo. Que? Eu que sei, haberá outro petróleo na vila, che? Si, unha chea deles. Varios. Hai varios. Anda, pon unha auga. É unha emisora de idiotas. Pero non era tan boa. Era, pero eu que sei, está aprendendo moito. Teño que marchar. Aló? Quedei con Ladislao. Con Ladislao? Sí, non sei que me quera aí dunhas últimas montades. Ladislao. Oiches, daquela tan grave está. Non vos lo podo dicir. Segredo profesional. Bueno, acompáñasme. Sí, vou. Hasta logo, petróleo. Hasta logo. Hasta logo. Moi ben. Antes de comezar coa clase, imos falar dun asuntiño. Antes, cando saímos ao recreo, deixei a caixa co compás aquí na mesa. Agora estou mirando e non está. Que na ten? Ninguén? Moi ben. Xa teredes tempo de pensar no asunto. Ides quedar todos en recreo ata que apareza. E agora repasade a lección 20. Volvo enseguida. En silencio. Cando lle vas devolver? O que? O compás. Que dixo? Eu non o teño. Antes faltaba a ti. Sí, pero xa o encontrei. E quen cho tiña? Eu non sou ningún chivato, Fito, xa sabes quen rouba os compases ten o que dicir. Que che dixo que non sou ningún chivato. Manos a castigar a todos pola túa culpa. Mira, déxame en paz, vale? Teño que falar con vostede. Vostede dirá, Couto. Os xitanos roubaron un motor fora borda. Os xitanos? Que xitanos? Uns que viñeron coa desculpa de recoller o cartón que teño no chabolo. E con esa desculpa levaron o motor. Eso pásame por ser tan confiado. E vostede viu como lle roubaban? Non, nin falta que fai. Entón, como sabe que foron eles? Deixeinos ali recollendo o cartón. E cando volvín, o motor xa non estaba. E non o puido levar ninguén máis? Quen máis o ia levar? Non sei, calquera. Non foron eles. Eran xitanos. Ramón, por favor. Ademais, Currás é testemunha. Currás. Boa garantía, sí, señor. Queros denunciar. Así que síteos e faja que se presenten aquí.
estar seguro de que foron os xitanos. A culpa foi miña por fiarme de quen non debía. Por riba de que lles jalo o cartón, rouban o motor. Xa veremos se foi realmente así, Ramón? Que pasa? Vailles creer a eles antes que a min? Mire, Couto, a vostede ni no creo ni no deixo de creer. Simplemente o escoito, que é exactamente o mesmo que penso facer con eles. Teña cuidado con esa xente, Pitusa, cíteme os xitanos eses que andan recollendo papel pola vila, vale? E onde pensa que os vou encontrar para citalos? Pois non sei, Pitusa, en algún sitio teñen que estar. Ese é o problema, señor xuiz. Non creo que teñan domicilio fixo. Non vai poder dar con eles. Mire, faga algunha chamada aos concellos cercanos e a ver se alguén nos viu. De acordo. Vai ser mellor que os busque a Garda Civil. Tranquilo, Ramón. Imos dar a oportunidade de que se presenten eles aquí. Xa. Hai que poñer xeito a isto, Que viste é o que traballa. Das todo día dormindo, man. Dormir, morrer, tal vez soñar. E outro corsario que se rap trata. Está que nin diola o programa este dos piratas, Preitos demanda, recursos querelas. O caso é tirarlle as pelas a calquera desgraciado. Creste listo, Ladislao? Escoita, está falando de ti, Non és máis ca un pringao. Ai, me cagina. Esos homes con esas críticas vitalistas e superficiais. A min dame todo igual xa. Teimudo, Cismón, Túzaro Testán. Cuspidiño. Estánse poñendo a caldo, Como fas, currás. Que? Como fas, currás. Fajo que? Pra seres tan desconfiado, es máis bruto ca un arado. Como fas, currás. Ai, é un chistiño. Como fas, currás. Pois, non saben con quen van ao mar, Vou nos denunciar por insultos e por andar cajando por Santa María arriba. Así que prepara o papeleo. Vai buscando ti outro abogado, Evaristo. Ou dous, se che parece, Que non, home, que os preitos por difamación son moi longos. Eu xa non sei se me quedará moito tempo. O que dis, sabe? Que non, pero mira, xa falei co xuiz, No caso de que eu falte, ti vas poder seguir traballando aquí, non te preocupes, Faltar. O que che falta a ti é o sentidiño. Evaristo, non cho quixen dicir por non te preocupar, Pero o que teño é grave, oiches? Moi grave, Mira, Ladislao, o que é grave é a difamación esa do radio. Si, mira, Evaristo, vasme facer un favor. Podo che pedir un favor? Faime o favor de facerme o favor de deixarme en paz, por favor. Si. Que? Funciona eso ou non? Sí que funciona. E tardará moito en localizar a frecuencia da emisora piratesa? Polo de agora nada. Negativo. Ai, que do traballiño que teño hoxe no único. Veña, intenta outra vez, dalle. Este é un pouco ridículo, De ridículo nada. É o meu deber como alcaldesa. Emisora esa é ilegal e pon en perigo a convivencia cidadá. En Porto Sás, veña. Pois parece divertido. A mí non me divirte nada. Sí, agora que eu penso non ten nada de divertido. Veña, dalle outra vez outra vez, home. E quen pensa que pode ser a locutora que fala pola radio pirata? Non o sei, pero en canto a vexa vai saber ela quen é Celia Rei. Xa verás. Cada ano decomísanse en Galicia grandes cantidades de carioca que non respetan o tamaño mínimo legal. A pesca ilegal destas cariocas só nos conduce á desaparición da especie. Ben, é hora de sair ao recreo. Pero, sentade. Sentade porque aínda non apareceu o compás que alguén me colleu prestado. Así que recordade que tedes que quedar aquí castigados ata que apareza. Pero non temos a culpa todos. Non me gusta que paguen xustos por pecadores, Iria. Pero a culpa tampouco é miña. A culpa é do alumno que ten o compás. Eu sei quen fui. Onte no recreo cachei a Fito remexendo as mochilas de todos. Cascala? Que andabas facendo, Fito? Estaba cachando as mochilas. Porque a min tamén me roubaron un compás. Pero xa o encontrei, este. E onde estaba? A ti que che importa? Tes non lo que dicir, Fito. Eso, porque que roubou o teu, seguro que tamén roubou de Don Florencio. Quen cho tiña? Esa cousa miña. Tens lo que dicir, se non imos chegar aquí todos castigados. Pois seguimos castigados.
Hola. Hola. E ti por aquí? Veño te convidar a cear. Acepto. Carai. Sempre es tan fácil de convencer. Non, depende de quen... Interrompo. Non. Que pasa? Xa están aquí. Quen? Os xitanos. Que rápido se atopou, non? Non, se non foi cousa miña, viñaron pola súa conta. Ajá. Pois sí, que pasa? A que hora? A las 10 na casa, vale? Vale. Hasta logo. Hola. Hola. Que tal? Oímos por aí, señoría, que nos quería ver. Non, por favor, sen cerimonias, eh? Sente. Sente, Silveiro. Saben de que se trata? Sí, señoría. Era un motor fora a borda que desapareceu. Pois sí, quen llo dixo? Comenta o todo o mundo, señoría. E, naturalmente, din que fomos nós. O non, Silveiro? E vostedes que din? Que a non sempre nos botan a culpa de todo, señoría. Senón que yo digo, Silveiro. Non, ninguén lles está botando a culpa de nada, eh? Só pregunto. E non respondemos, señoría. Non fai falta que me chame señoría, de veras. Oiche, Silveiro, non hai que chamarle señoría. Gracias, señoría. Verá, nós vivimos de comprar e vender cartón, trapos, papel. Xa. E nunca lle roubamos a ninguén. E ninguén o dubida. Pois nada máis. Por suposto, este foi un encontro informal, eh? Non se preocupen. Moi ben. Vale. Gracias, señoría. Evaristo. Veñome despedir. Pois ala, abur. Quero que saibas que te nomeo o meu testamenteiro. O teu que? O encargado de todo o que teño. Eso pareceme ben. É a que debo esa honra. Por se non volvo. Veña, Ladislao, que mal a erva sempre volve. E máis ti viñastes polo teu pé, así que non estarás tan mal. Se marcho polo meu pé é porque non quero que me vexades sufrir. Prefiro que me recordedes nos vos momentos. Os momentos xa hai que facer memoria, eh? Home, Celso. Que? Como vai todo, meu? Veste despedir, non? Home, non o digas así. Eu veño porque... Eu veño... É que eu que sei, che, Berta, máis ti levades todo isto con tanto misterio que... Xa sabedes como son, non? Nunca me gustou chamar a atención. Prefiro levar a miña enfermidade en silencio. Ladislao, eu se queres marcho, Ladislao, pero ti non dis que che van a operar con tecnoloxía de punta, láser e vídeo de todo? Pero a neglixencia médica asexa en cada quirófano. Xa, pero, Ladislao, ti que o que tes? Porque eu estou preocupado, Marcho. Media vita in morte sumus, petróleo. Tampouco te poñes así, eh? Por se non volvo. Decidille a meu pai e máis a Paula que os quero moito, moito. Xa, pero que tes? Porque eu estou... Canto a vos. A vos. Quero que saibades que foste lo mellor da miña vida. Ladislao, teño aquí uns perseviños para que leves para o hospital. Si, dalles aos seladores e as enfermeiras que che cuiden ben. Toma, leva. Gracias, Evaristo, gracias por te preocupares por mí. Pois polo menos por o camiño un anaquiño de empanada, eh? Toma. De que? De samburiñas. Daquela así. Está fresca. Alea, chata esto. Alea. Alea, Ladislao. Oiches, Evaristiño, porque é que tamén como este xa teño o práctico a bordo. Disti? Eu que sei, che, que como desta vez sexa grave de verdade, é que xa... Petróleo. Se che dou estes percebes, arrancasme unha folla de libreta. Eh? Mira que é miserable, eh? Pois mira que ti... Hola. Tachan. Moita sede traes. Branco e tinto, que non sabía cal iría mellor. Que fixeches? Nada. Pensei que podíamos ir a un restaurante.
Non creo que sexa unha boa idea, non? Non, supoño que non é boa idea que nos vexan xuntos. Digo, por... Pero algunha vez apeteceríame cear fora. Tome, sí, claro. É igual, quedamos aquí. Abre isto, anda. Quen será agora? Que fago? Hola. Hola, que tal? Ben. Ben. Hola. Hola. É ti por aquí? Eu, vinlle consultar unhas precisións médicas aquí a Berta, que necesito para un sumario. Ah, pois logo volvo noutro momento. Non digas parvadas, muller. Non, ademais xa acabei, eh? Teño que marchar. Que teño unha cea na casa, teño. Que tal todo? Ben? Sí, moi ben. E ti? Que tal? Ben, bastante ben. Escoitete na radio, por certo. Falo moi ben. Ah, gracias. Pois nada, xa nos veremos. Hasta logo. Sí, hasta logo. Adeus. Que? Non me invitas a café? Claro, muller. Andamos a vila inteira, de punta a punta, co trebello ese é nada. Non temos coa emisora pirata. Pero se queira. E que mal che fai, tía? Como que mal me fai, nena? Anda todo por Tosás escandalizado. Pois moito lle gusta a xente o escándalo, porque estes días non se escoita outra cousa que a emisora pirata. Home, é que hai que recoñecer que esa locutora é moi boa, eh? Parece que ten éxito, non? Desde logo máis que Radio Portosás. Esa é outra. Non se escoita a emisora municipal, porque a emisora pirata esa emite pola mesma frecuencia. Que vos parece? Aquí, vento en popa. A radio máis pirata, máis pirada e máis pirómana da Costa da Morte. Que benaimitas. Ves? Ata Paula está enganchada. Eu tamén. Paso todo o día escoitando esa emisora. Un perijo, que eu vos dixo, un perijo. E hai que acabar con el canto antes. Pero des un cargo meu. Sabereses quen é Celia Rey, alcaldesa de Portosás. Xa veredes. Contigo tiña que falar eu, eh? De que? Onte non te quixen descubrir, pero meu compás apareceu na tua mochila. Pensaba devolverte. Mira, non me tomes por parvo, eh? E como non funciona, que hai a punta? A min que me dis? Compras un mellor? Eu non o comprei, era do meu irmán. Pois compras outro. Non teño cartos. Pois pídillos a teus pais. Non podo. Home, eu podo compartilo meu contigo. En serio? Facemos as láminas xuntos na miña casa ou na túa. Gracias. Pero cunha condición, eh? Cal? Que lle devolva o compás a don Florexo. Eu non o teño. Como que non? Que te digo que non. Mira, non penso quedar outra vez castigado. Ou te devolves, ou digo que sei. Eu non recollín, como te teño que dicir? Alo ti, eh? Oiches, meu. Que estou pensando eu que o mellor desta vez o de Ladislao é jarabe. Home, el parecer parece preocupado. A ti que che dixo Berta? Berta? A min? E por que me había de dicir algo, Berta? Non sei. Últimamente estás moito con ela, non? Non, o normal, non? Andrés, Que pasa agora, Ramón? que os xitanos fuxiron. Fuxiron de onde? Marcharon de Portosás. E que, poden ir a onde queiran, non? É que hai do meu motor. Pero a ver, vostede ten algunha proba de que o roubaran eles? Se non foron eles, por que foxen? Para empezar, non fuxiron porque ninguén nos tiña presos. Simplemente marcharon. Por culpa súa, que non tomou ningunha precaución. Precaución de que? Retelos. Obrigalos a devolverme o meu motor. A min dixéronme que eles non o tiñan. Que o único que levaron do seu chabolo foi o cartón. E vostede cree o que din eses? Pois mire, exactamente igual que o creo a vostede cando me di que lle desapareceu o motor. Exactamente igual. Era o que me faltaba por ver. Eu fun onde a vostede polas boas. Eu chamei os xitanos polas boas e eles viñeron falar comigo polas boas, Ramón. Acabouse. Se hai que poñer unha denuncia formal contra eles, póñoa. Moi ben, faga. Poño unha denuncia pola desaparición do motor e abriré unha investigación. Non hai nada que investigar, todo o mundo sabe quen fui. Eu non o sei, Ramón. Vou nos denunciar, xuiz. Voume encargar de que os traian de volta a Portosás para que me devolvan o que é meu. No cárcere onde tiñan que estar. E ali han de acabar.
Está seguro que o aparello se funciona ben? Que lle dijo que sí, dona Celia. É o sinal da Radio Pirata vendo o seu chabón. Eso é imposible, home. Pois segundo este aparato sí que é posible. Non pode ser, no meu chabolo non hai radio ningunha, que o sei eu. Pois é cuestión de comprobalo e listo. Mira, o que non pode ser e ademais é imposible. Xa verás. Ana! Que me faltaba que miña sobrinha me faja unha cousa así. Corto e cerro, piratas. Inimigo no horizonte. Barco a pique. Así que a famosa locutora da Radio Pirata é Ana. Celia debe estar que trina, Ana debería traballar con nós, Conseguimos a audiencia en 2 días que nos en todo este tempo. Xa, pero a súa era unha emisora pirata. Esta é unha radio municipal. Que nós non podemos facer programas como a de Ana. E por que non? Pois porque Celia non quere. A ver, a directora da emisora son eu, non? Sí, claro. Pois eu digo o que podemos facer e o que non podemos facer. Xa, pero eu de ti non me enfrontaría a Celia, Sempre es así de cobarde para todo. Atento, que acabo o disco. E vamos agora coa polémica que nos ocupa hoxe en Portosás. Quen roubou o motor de Ramón Couto? Por que algúns están tan seguros de que foron os xitanos? Pode haber alguén tan ruín como para pensar que hai unha raza predisposta para a delincuencia? Pois dixo eu que eso que está dicindo María non ten razón, Por? Que hai xitanos que son moi xitanos, E estes son bastante, Segundo ti, que significa que alguén sexa moi xitano? Xitano, xa di a palabra. Dalle man e collenche o brazo. De xitano? Sí. E estes... o de sempre. Que é o de sempre? O de sempre é que non te podes fiar deles, anda. Mira o que lle pasou a Couto, O que lle pasou a Couto ainda está por ver, curas? Dijo eu que manda chover na Habana. Que? Que che dixeron? Uah, nada que xa me ingresaron e que o están operando, che. É moito dura esa operación, meu. Que caralho. Vos pensades en serio que está grave? Xuiz, as enfermedades que non se mentan, lagarto, Home, pois sí, primeiramente fixo o testamento. Non, o testamento non. Ladislao dixo meditas algunhas vontades, pero xa sabedes como é. É un respeto por ele, É máis pola súa memoria. E con estas horas, quen sabe se xa non estarán na pataqueira. Pois vaya respeto que tes ti, Fixeches má boa coa túa radio pirata. A min, que dei a cara por ti diante de túa nai. E que me comprometín a educarche. Ninguén cho pediu. Como che deu por esa tolería? Por divertirme. Por que non buscas outra diversión? Porque me gusta a radio. Pois aquí xa temos unha, chéjanos con ela. A municipal. Pois vaya diversión. En cambio, tú é moi entretida. Pois sí. Claro, porque debe ser moi entretido meterse con todo o mundo e non deixar títere con cabeza. Tampouco é tan difícil. Aquí títeres hai nos de sobra. Ainda que a maior parte sen moita cabeza. Moi ben, moi ben. Se insultaches a media vila. E agora que? Non sei. Estás moi enfadado. Sí, non se nota. Adiante. Hola, Celia. Podo falar contigo un momentiño? Agora non, estou falando con miña sobrinha. Xa é que precisamente che viña a falar dela. A ver, pasa. Que querías? Pois nada, que estiven pensando... Ana debías incorporar como locutora en Radio Portosás. Estás tola, Paula. Pero si xa nos demostrou que sabe facer radio, tivo éxito. E agora damos a Radio Municipal para que siga insultando. Non insultaba. Todo o mundo sabe que estaba de broma. A Radio Municipal é algo serio. Déixao, Paula. Sí, é mellor deixalo. Ademais, sempre podes atopar traballo en Radio Cormelle. Cormelle? Sí, non é mala idea. Queredesme tolear. Pois logo que? Logo, veña, a traballar. Pero, nena, que? Non te volvas meter coa miña permanente, que vos cartos me custa. Ai, que feita é. Oi, saber isto. Que estou pensando eu que
Que se sabe ben a operación de Ladislao, vai, se sai correcta, tal, non? Pois podíamoslo ir esperar ao hospital e dalle unha sorpresa. A ti que che parece? Pareceme ben. Eu vou contigo, Mais agora debeu estar pasando mal, De que te ríes, Ti acordas o Cristo que montara aquela vez que lle levara ao preito a ovella de Fasuras, que dicía que lle movera un marco, non sei que carallo lle movera meu tipo ali. Non vou acordar, Se nas escrituras poñía que estaba o marco a lejos e media do río, Estaba, non? Estaba, pero o picapreitos dele foi xunto ao xuiz e dixolle que lle movera o río, non o río. Que desgraciado. O xuiz de antes, que era un cabrón, que o de agora que sea un chollo. Que tal a operación? Que operación? Ai, que carallo. A operación de Ladislao, Non sei nada. Non sabes nada? Non. Mándalo por hospital cunha operación de vida ou morte ou algo peor e quedas tan pancha. Pero como que de vida ou morte? Sí, Vai, foi o que dixo ele. Parece mentira que non coñezades a Ladislao. Coñecémolo de sobra, Ladislao, pero eu que sei, desta vez era distinta cousa, porque o tipo tiña medo de verdade, estaba nervioso. E fixo testamento. Así que estades preocupados. Algo, sí. Bertiña, que carallo ten Ladislao? Pero que non saiba que mo lo dixen eu, A ver, muller, acaba dunha vez, que ten Ladislao son hemorroides. O que? Almorrás. Almorrás? Ai, me cagine, maridos. Pero se dixo que estaba de morrer. Non estaredes fartos de coñecelo. Así que eu estou preocupado por unha merdiña de almorrás. Sabes o que é? É por un día outra vez. Pois xa pode esperar sentadiño, se quere que vai a esperar ao hospital, Sentado, case mellor non, Inda de apañar un fumeirazo a velliña esa. Sendo o único río de Europa que desemboca directamente sobre un cantil. Punto e final. Mañá corriximos. Acabou a clase. Non, hoxe non hai castigo. En realidade, o que tiña que quedar castigado son eu. Home, tampouco é para porse así, Sí, Fito, sí. Fixen algo que non se debe facer nunca. Acusar a lixeira. O compás deixara o eu na sala de profesores. Un compañeiro colleu-mo prestado, esqueceulle avisarme, e eu, pois precipiteime e acuseivos. Só vos pido que me perdoedes. Vale, pero que sexa a última vez, Gracias, Fito. En compensación polo castigo, mañá pola tarde faremos unha excursión ao río do que falamos no dictado. Un momento. De que río falamos? Está ben, ata mañá. Perdoa polo que che dixe. Pero como tiña o meu compás, pensei que tamén tiña o de Dan Florencio. Non pasa nada. E ao final, xa ves, es que será el. Calquera día deixa a cabeza na casa, Como? Ven vostedes só? Claro. Quen quería que viñese? Os que investigan, os que toman as pegadas dactilares e todo eso. Xa. Abonda comigo, non se preocupe. A porta deixa pechada normalmente, non? Sempre, con 2 voltas de chave. Pero con eses non hai chave que vaya. Que eses, Couto? Os xitanos. A ver onde tiña o motor. Aquí en riba do banco, despois metino dentro. Pero non vi os xitanos roubándolle, non? Non, pero quen máis ia ser? Vostede estivo aquí toda a mañá. Non, claro que non, pero quen máis ia vir? Pois non sei, Couto. Díjolle que o levaron eles. Mire. Aquí ten o motor, Couto. Caje en diola.
Falta de que un par de días armades un espolio que te cajas. Onde encontraches? Onde encontrar aquí? A porta estaba aberta, entrei. E como levaches sen dicir nada? E quen lle ia dicir? Estiven aí un lote de tempo esperando e non aparecía ninguén. Collino leveino, non quedamos neso. Non. Como que non? En fin, sí. Pero como Currás dixo que destes motores ti non entendías, pois... A ver, que a avería tamén non era o que eu pensaba. O carburador estaba escarallado de todo. Pero levei na casa de Kevin a Coruña e xa está arranchado, xa mañamos entre os dous. Está reparado de todo. Creo que vostede tamén ten algo que reparar, non, Couto? Sí, supoño que sí. Vou alá. Ok, que ten que reparar? Xa sei o que ten que reparar. 19, 20 e un par delas de regalo, Canto ben. Ei, xa estou de volta. Home, xa estás aquí. Home. Pero moi rápido te soltaron do hospital. Xa me tardaba, non quería pasar outra noite ali de broma. No, ten que ser duro, Duro, duro. Estar ali naquelas camas do hospital boca abaixo toda a noite. Boca abaixo, como sabes. E que? Terás feito un pandeiro, non? Home, parece, sí, claro. Non queres sentar un pouco? Non, sentar non. E que? Tratáronche ben ali no hospital? Era un caso grave, que non habían tratado. Ten que doer de carallo, non? Sí, pero ollo, Xeron a miña disposición canta técnica había ali, Escáneres, desfibriladores, eu que sei. Ajá, tamén che meten desfibriladores para dentro, Tamén. E seguimos en Radio Portozás, para ti, un espacio de discos dedicados á antiga usanza. Pero esa non é a vosa miña irmán, non é Paula. Non, esa é a sobrinha de Celia. A simpática pirata, non é? Agora traballa para a radio do Consello. Hijo. Como vos dicía, unha operación delicada, unha cousa milimétrica. No, creo che ben. Hai que ter puntería de carallo, E agora para Ladislao, felicitando pola operación de Almorrás, da que acaba de sair un samba, para que se restableza a xiña e posa mexer súa bunda cual garota de Ipanema. Pois hai que bailar. Ou Ti sabía, non? O que ia saber? Isa como os percebes, sabe, que se queda algún pequeno e non rasparon ben, reproducense, ainda pode vir o peor. Foi Berta, non? Unha voltiña en bicicleta, non digo. Foi... Ti sabía, non é? É que ia saber, non? A ver, canto é? Non é nada, xa pajarás, vai de. Has pajar ti, Está quieto, A ver, foto. Ponte de popa. E co desexo de que Ladislao se recupere pronto, terminamos o noso programa. Gracias e ata mañá. Que tal, Chano? Xa ves, por aquí. Gustouche o programa? Sí, estiveches moi ben. Ti tamén. Gracias. Por aquí, que se pode facer cando non se traballa? Pois non o sei. Nunca saes, non sei, a divertirte, bailar... Non, eu non bailo. Móvome como un epiléptico sen medicación, é patético. Sabes que és moi gracioso? Ai, sí. Sí. E sempre és tan nervioso. Sí, sempre. Para que vivir tranquilo podendo estar nun estado de histeria constante? Ben. Marcho. Vémonos mañá, vale? Vale.
esta rejalía? Pois cousas de Couto, pai, Celia. El onde vai? Ai, non che podo dicir, pero díxome que lle invitara a todo o mundo. Ah, pois un nai patrón non manda mariñeiro, Carga aí, veña. Aí ven Ladislao. Hola, Ladislao. E teu pai, onde anda? Non sei, díxome que viñera. A nós tamén. E que? Que tal o levas? Con dignidade. Anda, senta aquí con nós. Non, está máis guapo de pé. Sí, ría, doutora, a ver se lle vai dar risa a demanda que lle vou presentar. A min, por qué? Por difamación do segredo profesional. Veña, home. Sí, mañá pola mañá, a primeira hora, presentome no xulgado para as primeiras dilixencias, Vale. Alégrome de que estés de volta, Ladislao? Sí. Así me gusta, troula e alegría. Atopeinos en Cormelle. Tes unha braiada, Couto. A que se debe este dispendio, entón? O que as fai pajas. Eu fixen ya estes señores acusándose injustamente e agora teño que pagar. Corre todo da miña conta, Veña, festa rachada, música, veña! Eu vou sentar. Como? Un bailín. Non, Andrés, isto non é o meu. Florencio, por favor, un baile. Non. Berta. Non a deixes só aí con la No, nada, Berta, veña. Veña. Pareceme mal, Pareceme mal. Ai, ese ritmo. Lo podereo. Non me digas que sabes bailar isto. Hombre, non moito, pero para unha vez que saímos por aí a cear fora... Espero que esta vez non saias fuxindo. Eu non saí fuxindo, Gracias.